just can't take it. Sometimes I just can't take it, and it isn't alright. I'm not gonna make it, and I think my shoes untied. I'm like a broken record, I'm like a broken record, and I'm not playing right. Just cynical, how about you kill me till you tell me on the heavenly phone to hold tight. Come on, come on. Oh, oh, come on, come on. Don't let go. Hold tight, hold tight. Oh, oh, it's alright, you said. I got my hands up shaking just to let you know that you've got a higher power. Got me singing every second, dancing every hour. Oh yeah, you've got a higher power, and she really someone I wanna know. This boy is electric, this boy is electric, and you're sparkling like the universe connected. And I'm buzzing night after night after night. This joy is electric, this joy is electric, and you're circuiting through. I'm so happy that I'm alive, happy I'm alive at the same time as you. Cause you've got a higher power, got me singing every second, dancing every hour. Oh yeah, you've got a higher power, and you're really someone I wanna know. You got, yeah, you got a high. You got, yeah, you got a higher. You got, yeah, you got a high. You got, oh, oh, you got, oh, you got a high. You got, yeah, you got a higher. You've got, oh, you got a high. My hands up shaking just to let you know now. You've got a higher power. You got me singing every second, dancing every hour. Oh yeah, you've got a higher power. You want it in your lifetime. I'm going a million miles an hour. When for so long I've been down on my knees, and your love song set me over and over. For so long I've been down on my knees, till your love song floats me over. Bueno, vamos allá. Antes de nada, bueno, agradecementos a todo o mundo por vir a esta recepción. Dicir que para mí un orgullo de verdad que un dos meus primeiros atos como alcalde sea Cosallas, un club con 55 anos de historia, na que xa a nivel personal meu pai axudou moitísimo colaborando na directiva. Faime gracia cando vexo estes vídeos, cando vexo, por exemplo, a Nico Amarelle, que debe estar por aquí, con ese amago de abdominales, estás por aí? Non sei se te acordas quen se metía as pulidas ao fútbol no plan Concilio, acordas? Agora quizás non me atreva, non sei se te acordas unha vez en quinto de primaria que tivemos un conflito que tuven que cortar polo sano, e ainda che pedín que por favor non te dixeras nada a Jacob, como é abogado, etc, etc. Bueno, fora bromas. Non buscamos futbolistas de élite, buscamos vos personas, e en Santa Coma temos. Agradecementos a todos os pais, en primeiro lugar, agradecementos a toda a directiva, a esta directiva e a directiva anterior. Eu escuitei varias críticas, bueno, sempre que estás nun posto público, ainda que sea nunha asociación, escuito certas críticas, certas apreciacións, pero eu vexo o traballo que se fixo, tanto esta directiva como a anterior. Tedes que saber que
Nestes últimos anos pasáronse de preto de 90 a 100 licencias de nenos a 200 licencias. Eso, desde aquí, gustaría empezar dando un aplauso. Por un lado, a directiva anterior, representada por Bea, pola presidenta, non digo que a presidenta é a que leva todo, e por outro lado tamén a Javier Silvariño, que hoxe non pode estar con nós, polo vosso compromiso, porque sei que non é fácil levar un colectivo tan amplio, con tantas apreciacións. Todos os pais e nais queren que o seu neno xogue máis ou menos, todo o mundo ten apreciacións, pero desde aquí quero vos dar un aplauso polo compromiso que tedes cun club de máis de 55 anos de historia. Este aplauso é para vos. Agradecementos aos patrocinadores. Sin os patrocinos sería imposible manter un equipo con tantas categorías. Algún día penso que sería bo que as directivas falen abertamente sin tapujos dos gastos que ten manter un club. Para eso, os pais e nais, perdonadme esta retranca, hai que asistir ás reunións, vale? Gustaríame que sepades o que costa manter un club e tamén que cada vez, non digo que non se faga, agradezcamos tanto aos directivos como aos entrenadores, ao coordinador Bruno Doriño que está aquí, o traballo que fan. Penso que yo temos que agradecer diariamente, porque isto non se trata de xogar a fútbol, trátase de educar nenos. Eu acórdome cando eu era rapaz, non era dos máis modélicos, tamén intentei xogar a fútbol, non digo máis, depois acabei como árbitro, non fui por unha lesión, por algo sería, non era dos mellores, pero o que comentaba, é de agradecer porque durante 8 meses, 8 9 meses que dura a temporada, os nenos están nese campo de fútbol e non só aprenden a xogar a fútbol, é só de menos, aprenden resolución de conflictos, aprenden a convivir entre eles, farase mellor ou peor, pero, bueno, eu penso que é de agradecer. Hoxe non vou dar un discurso político, inda estou medio que a cabeza na campaña, pero sí que me gustaría darlle a noraboa a estes dous equipos, o equipo de Prebensamíns, que foi campeón de Liga de Copa, non había máis campeonatos, senón iba de los ganar todos, verdad? Héctor, Turnes e compañía, eu penso que se iba a ganar todos. Este aplauso é para todos vos, por representar, non só por ganar, porque representades a Santa Comba, a lado onde ides, e polo bo comportamento que tedes nos campos de fútbol. Aldán, todo controlado por aí? Todo controlado, capitán, perfecto. Este aplauso é para vos. Tamén un aplauso aos cadetes. Os cadetes, pois, sabes, as caras han de decir, pero este que está haciendo, etcétera, etcétera. Entrades nunha da complicada. Aos pais, quero vos decir, bueno, estos pois, son épocas de festas, disfrutar no verán, pero ted en conta que un deportista, se queredes chegar a algo, sabedes o que tedes que facer ou que non, o que vos di na casa. Vale, eu vin a moita xente, eu non tiña condicións, pero acórdome de nombres que non vou decir aquí, que apuntaban moitísimo para chegar, inda que non sea objetivo, e por diferentes cousas non chegaban, por non cuidarse, etcétera, etcétera. O que teña eses objetivos, eu, os de fútbol non hai que entenda moitísimo, inda que foi un árbitro, esos objetivos márcanse con continuidade, non con grandes cualidades. Eu vin a moitísima xente, moitísimos nombres da miña época, que apuntaban maneiras, pero empezaron a vivir máis de noite que de día e pasou o que pasou. Entonces, se queredes cumprir un objetivo, eu digo vos de verdad, cuidadovos de verdad e facedelle caso a xente pois, que máis vos quere, que en realidad ides vos dar de conta cando teñades máis anos, os que máis vos queren estar na casa e son vosso pai e vosa nai. Desde aquí enhoraboa, sobre todo polo gran comportamento que sei que tuvechedes. Ainda estuve un outro día, tuve o placer de estar co presidente, con Rafael Louzán, e mencionaba eso, pois, o gran comportamento durante toda a temporada de todas as categorías en general. Entonces, este aplauso é para vos. Hoxe estamos aquí para recibir a dos equipos que cumpriron os seus objetivos deportivos. Para min, o deportivo, pois queda en segunda plana. Entendo pois, que os pais, pois, a veces queren que ganen, a directiva tamén, entendo, hai que competir, salimos a competir, pero para min, eso pois, é bastante secundario. Un agradecemento ás nais e aos pais que ide sempre ao campo, que ide sempre a animar. Como ben sabedes, pois agora convocarnos unhas eleccións, eu penso, algo escuitei por aí, non vou a falar máis, penso que vai haber xente comprometida, que se queira meter na directiva. Estades aquí moitísimos pais, eu estou vendo unha cara ahora mesmo que estou mirando pela, comprometida co fútbol, animadevos a participar da directiva. Vale, a min gustaríame
que os Sallas, un club grande, que non é menos o balonmano, nin a natación, etc., etc., un club que absorbe tantas licencias que tuvera unha directiva grande. Entón, vexo a moitas nais e pais. É máis cómodo, pois, non comprometerse, todos temos problemas, todos temos cousas que facer, pero gustaríame vexo aquí moitísima xente que trato con eles a diario, polo plan Concilia, ora na alcaldía, que vides pedir aceras, etc., etc., dade un margen, dade un paso ao frente. Dade un paso ao frente e metedes na directiva. Vale, xente, pois, de diversos colectivos, xente que pense diferente para debatir e intentar mellorar os Sallas. Eu sí que me gustaría que des un paso ao frente e non que só opinemos, que estemos aí, que estemos axudando na cantina, que estemos axudando diariamente, que deste Concello fagamos un proxecto real de verdad. Vale? O Concello non se pode limitar a dar unha subvención nominativa. O Concello ten que estar nos Sallas, en os diferentes clubs. A nos vai nos a levar un tempo, por diversas situacións que non vou mencionar ahora, pero que sufre o Concello de Santa Comba, vai nos a levar un tempo, pero gustaríame facer un proxecto real. Eu vexo moitísimas cousas boas no campo, moitísimas cousas, e suelo ir, pois, últimamente non fui moito, pero vexo compromiso no campo de fútbol, pero tamén teño que decirlo, vexo cousas tamén que non me gustan. E hoxe é o día dos nenos. Pero non quero criticar a nadie. No torneo de fútbol 8 que se realizou fai 15 días, Patricia dixo me fai un rato non o menciones, pero de momento o alcalde son eu. Entonces, vin un par de cousas que non me gustaron nada. Mencionei a Bruno, opina igual que a miña, mencionei a toda a directiva. E esas cousas ímolas mellorar, pero para iso temos que dar un paso tamén aos políticos e estar aí. Sei que hubo problemas de organización na limpeza, sei que o Concello ten que invertir non só pois, non se refiere só a cartos, ten que invertir tempo, ten que falar cos coordinadores, etc., etc. Entón, o meu compromiso cos Sallas, como fui o de meu pai, como fui o de moita xente que está aquí, é estar aí. Dentro de pouco vamos empezar unha nova temporada e temos aquí a Concellera de Deportes que, bueno, sei que vai facer un gran traballo como está facendo, agora pues, estamos con traballos organizativos, sei que vas a facer un gran traballo polos clubs, tamén sei que eres firme e, bueno, pois as directrices que temos marcadas sei que as vas a cumplir, gusten ou non gusten. Hai cousas que non son negociables. O que queira que me pregunte, porque agora están os nenos aquí diante, non me gustou unha cousa, nada para nada, que non penso permitir que pasou no torneo de fútbol 8. Entón, se queredes, podesme preguntar despois, non o vou mencionar aquí. De todos modos, se son 1% do que pasa. O 99% é aplausos e compromiso de, bueno, pues da directiva, de entrenadores, etc., etc. Tamén temos aquí a Rupert, un incombustible. Desde aquí agradezco o traballo que faz polos Sallas, por todas as áreas. Todo o traballo que faz, fora do teu traballo, todas as horas que invirtes. Tamén está Elisa, técnica, por o seu compromiso, pois doulle enhorabuena ao coordinador, que estás facendo un traballo moi bo, e seino, e, pois, a todos os entrenadores, etc., etc. Eu penso que debemos facer un proxecto real para os Sallas, e aí está o compromiso, mentras eu sea alcalde, sei que nos vai a levar tempo. Entón, para finalizar, hai varias peticións para invertir no campo de fútbol, vale? Tedes que saber que Santa Comba ten moitas necesidades, pero hai varias cousas, varias actuacións que sí temos que facer. Temos que coordinarnos mellor, polo tema da limpeza, e despois creo que hai unha cousa que urge que sabedes todos. O tema dos baños, pois na zona da piscina, eu penso que é un compromiso que temos que levar a cabo. E nada, moitas gracias aos nenos, porque podes, a verdade que me emociona, nenos pois que a história lle din clase no plan Concilio, emocionado que estades, e quero acabar como iniciei. Non buscamos futbolistas profesionales, buscamos persoas de proveito e en Santa Comba témolos. Entón, este aplauso é para todos vos. A continuación va a vir os protagonistas secundarios, que son os vosos adestradores, para entregarvos esas medallas. Non podemos facer máis ahora mismo desde o Concello, sei que merecedes moito máis, todos os nenos e nenas, pero, bueno, de momento, pois, é o que podemos aportar. E desde aquí, pois, gustaríame que suban os entrenadores, coordinadores, e gustaríame un aplauso fuerte para eles, por favor.
va a empezar os Benjamíns, van a subir ahora mismo os Benjamíns a recoller este obsequio que vai entregar ao Concello, unha medalla de recordo. Pasará primeiro Héctor, pasará por ali, Héctor, Jule, Cristian, Hugo, Nathan, Adrián, Lucas, Guillén, Tomé, Álvaro, Geray, Diego, Brais e Mateo. Pois non sei, a organiza que manda é. Eu son o alcalde, pero non é a que manda. Aquí, de media a media. Pómonos uns poquinhos ali. Bueno, onde quieras axudarnos. Arrodillados, como algo así, ¿no? Venga, vamos a distribuir. Vamos a ver. Bueno, a de tres salles, non? Ou por cubión? 1, 2, 3. Bueno, topa quen queda con el loco, ahora hai que sortear, ¿no? Neita, venga, para casa, corre con él. Vamos a deixar de momento aquí, ¿vale? Bueno, muy buen trabajo, chicos. Ahora vamos a ver un trabajo. Bueno, antes de que me poña nervioso, coincido con todo o que dixo Alberto. Desde aquí tamén ele agradece, pero tamén lle quero agradecer este acto. Sin a axuda do Concello, como ele ben dixo, pois isto non sería posible. Como a Patricia, ele dixo que levaba un pouco tempo, pero quero destacar que a comunicación está sendo moi boa, moi fluida, e de agradecer tamén. Non é fácil ser presidente, non vou a falar do meu puesto nin do de Rupert, porque senón estaríamos botando flores. Pero, de verdad, xa levo, creo que 3 presidentes ou 4, todos empezan con moita ilusión, pero acaba a temporada e desgasta moito. Por eso, o que dixo Alberto sí que é importante, de que canto máis seamos nunha directiva, moito máis fácil todo, mellor organizado vai estar todo, e moito máis vai ser moito mellor para todos e todas. Non todos acabaremos tan cansados, e non é fácil acabar toda a temporada, un traballo increíble, e chega o mes de julio sin saber que vai pasar en setembro. É moi difícil para todos. Despois, claro, estamos ora para ano que ven. Teño previsto que haxa un equipo máis, pasan moitos alevíns para infantiles, no cal seguramente haxa un infantil B, un equipo a maiores, que vai haber un adestrador novo, cousa que, claro, se non hai directiva feita a día de hoxe, eu non vou a saber nin se estou. Se non sei se estou, pois tampouco podo
facer chamadas, contratar entrenadores, etc, etc, un largo etcétera moi largo que algo do que se queixan todos os equipos das voltas é que non hai formadores, e agora mesmo exigen titulacións. Intentaremos que todo vaya ben. Eu penso que, como dixo Alberto, hai aí unha xente que ten ganas de formar directiva, con experiencia, e espero que veña para facer un bo traballo, e espero que non sea de un ano, que sea de 2 ou de 3. Se algún día vos piden colaboración, pois por favor, intentade sumarvos ao proxecto. Non digo nada máis, vou a pasar a entrega de premios desta familia que fomos durante todo o ano. Si vos pediría que entráramos de un en un, vou ir nombrando, vale? Vamos a facer máis lento. Entonces, pois, arrimados a unha esquinilla e subimos todos para unha foto, sí? Vale. Bien, xa empezo por diante. Joel. Fabián. Aarón. Zoher. Michael. Anso. Álvaro. Nico. Martín. Yago. Gustavo. Fran. Miki. Nando. E agora, se me permitides, vos dous, que vos repartiche desa capitanía ao largo do ano, pois quero que subades juntos. Pablo sempre pequenininho. Ah, vai, isso é o que eu... E eu, que não me vai perder todo.
No, espera, ahora, perdón, falei un segundiño, que Alberto sabe que ao final acabo sempre falando, a vos dousevos as medallas, gustaríame que, bueno, os capitáns viñerades aquí un segundín, e tamén aquí os capitáns dos peques. Quen é? Onde estás, Mateo? Ven, por fin. Pois, igual que vos recibiches desas vosas medallas, eu creo que tedes dúas persoas que merecen tamén tela súa, e que vos podades darlo aos vosos entrenadores. E, por favor, pondes unha medalla e un aplauso enorme a Rupert, que merece. E outra ben merecida para Bruno, que o aplauso tamén é. E agora sí, se me permitides para rematar, eu son a das fotos. Outra foto máis, unha foto de familia todos xuntos, así que, por fin, para que pequenos e maiores aprendamos un dos outros, todos xuntos. Os peques sentados aquí, desde esta butaca, desde a terceira. Hasta aquí. Churi, que tal, controlas de... Espera, que se acaba de chular. Adrián. ¿Dónde está Adrián? Vamos a poner el instrumento de paso. A de tres, ensayos, ¿no? 1, 2, 3, Bueno, muchísimas gracias por venir. Para acabar, o que mencionaban, dentro de nada empeza unha nova temporada. Animádemos, beso aquí a Víctor, que sempre tes, Víctor? Era el capitán do TAS, e dixeron, entonces anímate, están os turnos por aí, está Julián por aí, beso sempre, beso a Bea por aquí, beso a fisioterapeuta por ali, además, paso adiante, animarse. Que estás dicindo? Vai, podes quedar sentado. Bueno, hai que animarse, hai que facer uns áreas fuertes, con proxecto, non digo que non o tuvera. Temos que ter máis compromiso do Concello, que oímos a ter, dada de tempo, vale? E na que non podemos facer grandes inversións, podemos facer unha inversión que é maravillosa, que é a inversión do tempo. E por os nenos, garantízamos que vimos a facer. Entón, reflexionade na casa, dade un paso ao frente, botade un cable, verdad, César? E xa volvías de primeira. He votado un cable de verdad. Si non, tamén a figura do político vai estar aí. Ao mellor temos que facer cuadrantes para quedar na cantina e todo. E hai que animar. Vale? Bueno, beso ben, pero sempre hai unha cosa. A min chamádeme para o que queirades. E cando vos chaman, hai que ir á área central ou aquí ou alá. Eu entendo, cada persona ten a súa vida privada, pero hai que dar un paso ao frente e polo menos unha vez cada 2 meses ou o que corresponde. Verdad, José Luis? Así que nada, moitas gracias por vir, vémonos pronto. E esto.